Xoga de Ponfín a fase provincial do seu cross no campamento Virxe do Loreto. 678 rapaces de toda a provincia deronse cita hoxe en Porto do Son, onde houbo gran representación comarcal. O campamento xuvenil Virxe do Loreto acolleu esta mañá a última proba da fase provincial do cross xogade, unha xornada que contou con case 700 participantes chegados de toda a provincia a Porto do Son para loitar pola primeira praza na súa categoría. Temos inscritos 678 rapaces, que bueno, que isto é, por dicirlo de alguna maneira, a traca final. Hoxe temos aquí a gran festa do cross a nivel provincial, en este caso da provincia da Coruña, e que nos toca celebralo por segunda vez consecutiva aquí neste maravilloso circuito como é o circuito Virxe do Loreto. Un total de 22 probas en toda a provincia nas que participaron máis de 20.000 rapaces e que poñen o seu punto de final á primeira fase en Porto do Son. Culminación de 22 probas que se levan facendo durante esta tempada no que é toda a provincia da Coruña, con máis de, a ver, vou sumar casi 20.000 rapaces que participaron no cross este ano. Entonces, bueno, estamos moi contentos de que se celebra aquí en Porto do Son e, bueno, vamos a esperar que sea unha festa deportiva como ten que ser, que os rapaces pues, confraternicen con outros centros escolares. Bueno, comentar que veñen 94 centros escolares do que é toda a provincia da Coruña. Bueno, non vamos a facer un viaxe por donde é a provincia da Coruña, pero bueno, veñen de Ortigueira, de Ferrol, de Malpica. Bueno, o escenario é inmellorable, todo o mundo pois, lle gusta moito vir aquí, porque o circuito, xa vemos, temos aí o mar, dar un salto estamos no mar, o circuito é totalmente dentro da natureza. Aquí este é un parque que está a maioría do ano cerrado, está moi ben conservado. A competición, organizada por Xogade en colaboración coa Secretaría Xeral para o Deporte, non deixa de sumar adeptos a cada edición que pasa. Na organización apuntan como unha das claves a escoita aos centros. Os centros tamén participan porque cada vez ven que se vai organizando millores, de que, bueno, de que tamén a organización responde a todas as súas inquietudes que eles nos van transmitindo sempre ao principio de tempada para poder corrixir no transcurso da tempada. Entre estes centros atópase o Colexio Jaime Balmes de Noia, que logo dos grandes resultados na proba celebrada na súa vila non quixo perder a oportunidade no concello veciño. De correr hoxe? Sí. Como vos foi na anterior vez? Moi ben. Quedastes campeón, non estaban contando mentiras? Campeonas. E hoxe que vienes a ganar? Sí. Preparaste, non ben? Entrenaste? Sí. Moito, costou vos portarse ben o profe? Sí.